no cal o único que se tratou foi que facíamos cos clientes, con Ames, con Rois e con, bueno, estuvo o voceiro do grupo socialista, con Ames, con Rois e con Pontecesures. Ames foi ali e dixo que eles querían pasar a ser membros de pleno dereito, o cal tiña que ser ratificado no seu pleno municipal, evidentemente, pero a súa intención é quedarse. Rois e Pontecesures non viñeron e a decisión que se tomou ali é, por dicirlo suavemente, invitalos a irse. Ahora, a duda que quedou ali é esa invitación a irse, entendendo que non lles interesa estar ali, porque non contestaron favorablemente ou, bueno, contestaron. Rois non contestou directamente e Pontecesures mandou unha serie de preguntas que ao final son sempre as mesmas preguntas, estamos sempre no mesmo bucle. Pero a duda, bueno, a decisión ou polo menos que se falou ali, ou senón que me corrió o señor Prego, foi que hai que invitalos a irse, porque ali só pode haber membros do pleno dereito, porque o resto xa é o fraude de lei, e que se vai facer ca débeda que teñen, como se lle vai a cobrar, ou se se vai a reter do fondo, porque claro, teñen unha débeda, sobre todo Rois, ten unha débeda considerable sin pagar. Entonces, que van facer ca débeda, digamos, das cotas ordinarias que debe Rois, que debe unhas cuantas, e sobre todo a min, personalmente, a que máis dudas me xenera é que se vai facer ca débeda esa aplazada a 10 anos. Esa a min xenérame dudas serias. De feito, non sei se leron na prensa, tanto o alcalde de Rois como o alcalde de Pontecesures dixeron que, bueno, eles non votaron ese acordo desa deuda ni nada, que xa verían se estaban obligados ou non a pagar. Verás ti o chiste que ao mellor non la tenemos que repartir. A mí xérame dudas xurídicamente razonables. Creo que había unha cosa de... hai un reconocimiento de deuda tamén dos clientes, creo. Pero votaron, porque non ten dereito a voto, me refero. Claro, pero eu entendo que o reconocimiento, por lo menos o que eu sei sobre Ames, asumeu ese... Bueno, porque Ames vaise quedar. Sí, claro. Bueno, vaise quedar, pero tamén xa dixo que eles os intereses non se van pagar, que non era culpa deles. Pero bueno, eles vanse quedar, e todos como membro de pleno dereito, tal. Pero é que faz cos que se van a ir. As cotas ordinarias reclámallas, vale, as cotas ordinarias reclámallas, ou pides que ya reteñan, vale. Pero esa débeda, esas cotas extraordinarias que veñen produto dunha débeda que está acordado pagar a 10 anos con FCC, eu non o sei. Claro, que a mí tamén me xera dúbidas, claro, me xerando moito tempo. A mí xera, me falei no ca secretaria interventora e ten a mesma opinión, entonces, bueno, o tempo nos dirá. Pero, bueno, non... Bueno, xa veremos quen ten razón ao final. Nada, quería saber como iba a ordenanza do saneamento máis da auga, se hai algún avance. Vai avanzando cos recursos humanos que temos no Concello, que son os que son, pero vaise avanzando, non é, senón que yo digo, o concelleiro aquí non é algo fácil. Vais avanzando, e vais avanzando a base tamén de horas extras, que lle hai que pedir aos traballadores que fan, porque senón non poden tamén facer só iso de descoidar as labores do día a día. Vale, e a última é sobre o inventario de bens. Aprobouse fai un par de meses, tiñase moito apuro por aprobalo, porque facía moita falla, e non sabemos por que está parado. Vai ser este ano pleno, outra vez, a responder as delegacións, non sabemos responder, vai se deixar en stand-by e vai se facer outro, que se xa completo. De momento temos que contestar as delegacións, eso de momento. E despois, unha vez que se contesten, xa direi, seguramente no próximo pleno en xaneiro lle poderei dicir algo máis desto, pero de momento hai que contestar as alegacións que están presentadas. De acordo, pois as preguntas esas pendientes que quedaron do PSOE e do grupo mixto, pois xa contestaránse no próximo pleno ordinario. Levantamos a sesión, gracias a todos.